Ola, nós somos Noa e Leo. E nesta pequena reportaxe imos coñecer un pouco sobre as tradicións de San Xoán e algunhas ervas que disque curan ou protexen. Coa axuda de algúns coñecidos nós. Época do San Xoán, e cando se achegaba a data do santo, pois recollíanse as ervas de San Xoán, que son varias, uns dicen que 7, outros dicen que 14, dependendo das zonas. E o que facían pois as nosas avoas, sobre todo eu que me criei con unha, era recoller pois nas inmediacións da casa ou incluso nas hortas pois parte das ervas que había. Esta é a flor de San Xoán, que é o que lle chaman ostraloque, que nos collíamos sempre para enfeitar as casas. Boa, isto que é? Pois esta é outra erva, é o fiuncho. Avoa, o romeo é unha das 7 plantas de San Xoán. Sí, e mira que ben ole. Esta é outra flor de San Xoán, que é que usábamos nos e chamamos os abugueiros. Ola, hoxe estamos aquí con Rosa, Luisa e Tina. A ver se nos podes explicar un pouco como se faía cas ervas de San Xoán. Pois moi sencillo, isto era unha costumbre de sempre, meter as flores todas a víspera de San Xoán, todas na auguinha. Cos estrelocas que para min era a folla de San Xoán, a flor. Pero, sobre todo, os pétalos das rosas. E pouco máis, o romeo, non vai. Sobre está aí. O romeo, Vai seguindo máis raro. e xa está. Quedaban aí toda a noite, e para outro día a mañá lavabas a xente a cariña. Expliquen tudo a enfermedade. Esa auga despois ao lavarse dicían que era boa para prevenir as enfermedades da Na piel. Saltabades as fogueiras. Pois de fogueira non me acordo moito. Na época de Pero agora sí nos estamos saltando aquí, Estamos facendo penso moito que foi aquí. anos para casa. Sí. Sí, que non era tan Como meu pai novedoso. saltar a fogueira. Eu que non había moita lei en facer. Bueno, e coñecen algunha outra tradición así de San Xoán? A ver, sí. Si, Colgaban os mozos cando había mocer na casa e iban e colgaban os arados de traballar as terras na escaleira ou na porta, colgaban e non o deixaban ali. O pego con balcón. Daban de volta aos carros. Sí. E marchaban cas cancillas. Quitaban a min pasou. Quitaban as cancillas e marchaban con elas, pero eso faían os mozos. Ou subían un burro ou un corredor. Que a escalera primeiro e depois a burro non subían. Os mozos tiñan moita facíanse moitas cousas, moitas trastadas, Que había xente que as mañás, cando caía o rocío de San Juan, o 24 por a mañá, que estaba todos os prados mollados, desnudábase toda e íbase dar voltas ao prado para coller o rocío de San Juan. De emborcallarse que prevenía moitas enfermedades. Lucía, ti coñeces outra tradición de San Xoán, verdade? Pois sí, outra tradición do San Xoán é de outras épocas do ano, pero que é bonito recordala, é que antes a xente, pois fai 60 anos, non festexaba os cumpleanos como facemos agora, pero todo o mundo sabía cando era o teu santo. Entón, no San Xoán, ou San Juan, todo o mundo sabía que tal persoa se chamaba Juan, neste caso o meu abuelo, entón a xente do pueblo aparecía ao largo do día ali e había que poñer unha copa de licor e unha galletiña, entón pasaban así o día, pero iso era no San Xoán, no San Xosé, na Santa Lucía, e así se festexaba tamén. Moitas das ervas que se utilizan para facer, pois esa auga purificadora da noite de San Xoán, utilizábanse como remedios caseiros cando a veces non había outro tipo de menciñas. E eses remedios caseiros moitas veces pois consistían en ferver simplemente esas ervas, como por exemplo a malva, se fervía para curar os empanadizos, eses que salían nas uñas das mãos ou dos pés, a erva luisa e incluso a xarxa, que tamén hai quen utilizaba a xarxa para a noite de San Xoán, pois fervíase e tomábase como infusión para dolores de menstruación, da regla, para dores de barriga. Outra das ervas que se utilizaba tamén para remedios era
Pois a malva tamén se utilizaba para poñer en determinadas infeccións e para panadizos que había. E recordo de nena que había unha raíz dunha planta que crece a beira dos regatos e dos ríos que se chamaba dentagrón, que se chama dentagrón, que tamén tiña propiedades curativas para enfermedades infecciosas. E logo despois, bueno, pues estaba o romeo ou o tomillo, que tamén se utilizan en infusións para as doenzas que habitualmente había nas casas, pois durante o inverno, como podían ser simples catarros. Agua fervida do ourogo con limón, era moi apropiada tamén para eses catarros, e era o que utilizaban as nosas aboas para curarnos eses catarros de pequenos que non recurríamos ás farmacias a buscar remedios en forma de xaropes ou outros medicamentos. E coñecedes así algunha erva que cure ou protexe? Si, algunha hai. Eu, por exemplo, teño prolego na casa que é como que se compra, pero é fresco e ten outro sabor. Pero é moi bo para o estómago. Eu teño a erva buena na casa e é moi boa para as descomposicións, pero o malo que hai é dosificala, porque non sabemos a que hai que botar. Imos botando ao ollo, pode facer máis efecto ou menos efecto. Aboa, contanos sobre esta árbore. Pois mira, este é o loureiro. Este, botaslle as comidas e que fai moi ben a digestión. Aboa, e agora de que erva nos vas falar? Pois da ruda que a teño aquí no patio, que se ferve e é moi boa para a xente que ten azúcar, a diabetes. Mira, e esta é a menta. A menta tamén é moi boa para facer a digestión. Aboa, contanos. Esta é a manzanilla, que é moi boa tamén pro dolor da barriga.